A Confraría de Aguiño iniciará a extracción de reló para deixar máis espazo nos bancos marisqueiros á ameixa. Isto é posible grazas a un proxecto feito en o que colabora a Consellería do Mar a través do que se extraerán 25 toneladas. O ano arrancou en Aguiño con boas novas para os mariscadores da confraría local. O seu patrón maior, José Antonio Santamaría, celebrou que dende este mes de xaneiro os profesionais poderán extraer reló de algún dos bancos marisqueiros da entidade. Unha medida celebrada logo de anos de traballo para poder facerse realidade. Por medio dunha empresa e por medio da Consellería que temos que agradecer enormemente de que podamos extraer ese produto para destruílo. Temos máis ou menos sobre ao redor de cerca de 25 toneladas para poder extraer, é un elemento subvencionado por a Consellería do Mar, para que así podamos, o que nós levamos loitando moito tempo, que quitar ese reloj, dar un pouco de espacio á mesa, porque era unha invasión que tiñamos deste produto de reloj, ademais de que, claro, unha invasión referíndose a que, lóxicamente, non podendo collela por o tema do plomo, non, que xa levamos anos con el, entonces para nós é unha solución moi boa. Entonces, de novo, dar as gracias á Consellería do Mar por iniciar este proxecto que xa non é a nivel na nosa cofradía. Xa que se desenvolverá en toda a Ría de Arousa, con esta iniciativa búscase liberar os bancos marisqueiros dunha especie que Santamaría considera negativa para o crecemento da ameixa, polo que tamén é unha alternativa para intentar recuperar o marisqueo. Sí, para darlle un empusón, para darlle unha axuda moi grande, porque, como digo, o que vai a facer é que deixarlle máis campo, que quede un pouquiño máis zona para o que é a meixa en sí, e non estar tan cheo de reloxo, porque, claro, ao non poder extraelo, como digo, a verdade que é unha das causas, non a causa principal, senón que son varias causas que non nos dá marisqueo desde fai anos na Ría de Arousa, pero, como digo sempre, todo o que podamos facer nós, o natural é natural, pero todo o que podamos facer para axudalo, benvido sea, e aí estamos, como digo, despois de tantos anos de loitar un pouquiño por buscar a maneira, por así decirlo, non, de sacalo e de axudar a mesa en sí, aos bancos marisqueiros, creemos que é unha moi boa noticia, boísima. Por temas burocráticos non se puido iniciar a extracción do reló en outubro, a época preferida dun inicio para realizar esta tarefa. Realmente os nosos mariñeiros ou os nosos mariscadores casi ao 100% iban a estar na extracción, e agora están en moitas alternancias, pero bueno, ao final sí que é unha moi boa noticia igual. Os profesionais comezarán este mes a extraer o reló e o farán como se acudisen ao marisqueo, só que este produto non se comercializará na lonxa. Se vai para a destrucción, sai pola empresa esta que falei antes, a Seaga, sai unha empresa que trae o que son os contenedores de camións, bueno, o plan é ir enchendo hasta que cubramos o xalá, hasta que cubramos o obxectivo desas casi 25 toneladas de produto, claro. A extracción está permitida para toda a semana, de luns a vernes, permitida no que é nos bancos principais que temos da playa da Ribeiro, da playa da Catía, toda en xeral. Esta especie antes vendíase nas lonxas, pero desapareceu logo de que se detectara que tiña no seu interior unha cantidade de plomo superior ao establecido pola Unión Europea. Agora volverá a extraerse, pero con outro fin. O tope que está marcado agora, o tope que se marca agora desde a cofradía, desde a agrupación, máis que o patrón maior, son 200 kilos por tripulante, que é un tope grande, pero é para intentar sacalo no mes de enero posible, máis rápido posible, esta cantidad de reloj que está usurpando o que é a meixa babosa e a meixa rubia. Realmente o que temos é que quitar, por esa axuda que temos que quitar eses cerca de 25 toneladas, 24 ou 25 toneladas. Entonces, dentro de eso, nós temos que darlle á Consellería un tope determinado a traer. Entonces, claro, nos podemos poñer un tope máximo que queiramos, non? Realmente o que non podemos pasar das toneladas. Entonces, claro, como vai a ser unha cousa que non é accesible de decir que van a ir todos os días, porque hai outras alternancias, ao mellor que lle cubran máis aos nosos mariñeiros de traballar, entonces, claro, poñemos un tope máis alto para que realmente, cando vayan, podamos coller os máis kilos que podamos e, ao mesmo tempo, tamén darlle unha opción aos nosos mariñeiros de que lle poda ser máis rendible o que é o día de mar, o que é o día de traballo, non? O proxecto recolle que os profesionais teñen 2 meses para extraer o máximo de 25 toneladas de reló.
Agora non é unha época boa, porque a xente vai a máis alternancias, non é unha época de apertura da meixa, como por exemplo Ribeira agora, por exemplo, cando foi en noviembre, e nós en outubro, indo todos o 100% a marisqueo, pois sí que sería moito máis levadeiro, tanto coller o relo antes, que o objetivo principal é collelo e quitalo dai, como tamén pois acompañamento para que a xente pois ganara máis cartos con outras combinacións de produto, non? Porque agora solamente vamos a poñer por medio aprobado para a agrupación, para que sea un pouco máis asequible e a xente lle rinda un pouco máis, poñense 3 kilos de babosa tamén, para así pois poder compaginar un pouquiño o día e salir un pouco mellor, porque por o reloxo. Para que os profesionais poidan seguir xerando ingresos.